en cada esquina un amigo, en cada rostro igualdade, grándola vida morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, grándola vida morena, en cada rostro igualdade, o povo é que máis ordena. A nosa cidade, Compostela, a Compostela aberta, a Compostela que nós queremos para todas e para todos nós e que queremos para todo o país. Un modelo, un exemplo de igualdade, de fraternidade, de forma de facer política que queremos exportar a todo o Estado nas vindeiras eleccións. Unha cidade que foi quen de barrer os corruptos e dar paso á regeneración democrática, de deixar atrás os vellos valores da corrupción política, de mirar para o propio e empezar a mirar para o ben común. Unha cidade que deixou de mirar cos seus malos gobernantes para si, empezou a gobernar para a súa xente, que pasou da indiferenza ao compromiso, que pasou do enchufismo á xustiza social. Hoxe, en Marea e Compostela, hoxe en Marea é o seu goberno municipal, hoxe sentímonos parte dese grande proxecto cidadán e cidadanista, un proxecto no que nos sentimos parte, un proxecto que reivindicamos como propio, un proxecto no que mirarnos, un proxecto do que presumir. Por eso esta Marea Cidadá quere levar a Madrid os mesmos valores que compartimos aquí. A sete mulleres do Miño, a sete mulleres do Miño, mulleres de grande valor, mulleres de grande valor, armadas de fuso e roca, armadas de fuso e roca, correran co regedor, correran co regedor. E o coiaro baiera, e o coiaro vaya, vaya, e o coiaro baiera, e o coiaro vaya. As mulleres do Miño, as mulleres do Tambre, as mulleres do Eo, as mulleres do Anllóns, do Cabe, do Umia, do Xallas, a marea de todas, a marea das iguais. Este é o noso proxecto político, esa é a nosa forza, ese é o espazo que nos une a todas, a marea da igualdade, a marea da fraternidade. Necesitamos un futuro para nós e necesitamos un futuro para as nosas fillas, para que sexan quen de decidir o que queren ser de maiores, para que non lle rouben os soños aquí e en Madrid. Imos a mellorar a nosa vida de todas as mulleres, a de todos os homes, imos a derogar esa lei mordaza que non quere que nos expresemos libremente, imos a derogar esas reformas laborais que nos queren sumir na pobreza, que nos queren sumir na precariedade, que non nos deixan avanzar. Queremos un desenvolvemento económico para o noso país. Eu non quero volver a sair á Praza da Maía en Ames, non quero volver a sair á Praza 8 de Marzo, a berrar que non están as asesinadas por coidar a outra muller, a outra nai que é a nosa terra. Non permitir que nos enchan de vertedoiros, non permitir que ataquen os nosos ríos, que ataquen as nosas praias, que ataquen a nosa forma de vida. Non esquecer nunca os nosos sectores primarios, non esquecer as mulleres do mar, non esquecer as mulleres do agro, as mulleres gandeiras. Non esquezamos que vivimos nun paraíso natural e social. Loitemos por acabar ese futuro que queremos, loitemos porque non nos rouben os soños, camiñemos todas xuntas, como as ondas do mar, xuntas cada unha, pasiño a pasiño, pegadiña xunto a outra, para acadar ese futuro digno para todas, porque estamos no mar e imos levar un mar de solucións ao Congreso dos Deputados a partir do 28 de abril. Hai Marea!